O vindeiro martes debaterase no Parlamento a aprobación definitiva dos orzamentos da Xunta para 2025. Dende o Benegado Barbanza agardan que o Goberno autonómico teña en conta algunhas das numerosas emendas presentadas, reclamando necesidades de investimento na comarca. A principal, a dotación de chan industrial, posto que está esgotado nos 4 concellos da Bisbarra. A dotación de chan industrial, quero lembrar aquí que en este momento ningún dos 4 concellos da comarca dispón xa de chan industrial, que está esgotado, que hai empresas agardando para ubicarse en calquera dos concellos desta comarca e que é fundamental que a Xunta deixe de estar ausente neste asunto. Para este apartado, nós contemplamos unha emenda de máis de 3 millóns de euros, 3.100.000 euros en concreto, para desenvolver chan industrial entre a Pobra e Ribeira. Quero, ademais, aquí facer unha pequena paréntese dicindo que o único chan que comeza a estar en desenvolvemento, o único chan industrial que comeza a estar en desenvolvemento na comarca, que é precisamente o de Ribeira, tampouco está tendo a colaboración e o apoio da Xunta de Galicia. Os nacionalistas propoñen tamén un paquete de emendas relacionadas co sector do mar que alcanzan os 15 millóns de euros, entre elas melloras portuarias, unha nova edar en Boiro ou un ambicioso plan denominado Invesrías a executar ata 2030. É de poñer en marcha un programa que investigue de xeito integral as causas da perda da productividade das rías. E tamén propoñemos de xeito xenérico, insisto, para o tema do mar, que para nós é a columna vertebral da economía de moitos dos concellos do país, tamén propoñemos un plan estratégico de recuperación das rías e de produción de semente autóctona dotado, neste caso concreto, para o ano 2025 con 19 millóns de euros. No eido social, dende o BNG, volven reclamar a ampliación do Hospital do Barbanza e unha ambulancia medicalizada, unha partida específica para a execución da residencia de Ribeira ou o centro de día de Rianxo. Podemos olvidar, neste caso, do centro de día de Rianxo, que leva sendo longamente solicitado e reivindicado pola sociedade e pola cidadanía de Rianxo. Neste caso, propoñemos unha emenda de 700.000 euros. Ou, por exemplo, unha demanda que tamén levamos uns anos incluindo e que volvemos a repetir é unha residencia pública, dende logo, pública, igual que no caso da de Ribeira, en Boiro. Reclaman, ademais, xa de xeito xenérico, melloras en sanidade e ensino e un plan de vivenda pública.